Escurecer con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas. E seguiremos por aquí, eternamente por aquí, coas vosas mentes aluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia, esa luz que non se apaga. A luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. Guardaremos dunha vez o voso noxo, o voso fel que nos desnorta. O voso odio cara a nós, odio tamén de vós pra vós, guerra de idiotas. A matria clama corazón en liberdade na razón do sufrimento. Vós reclamades per vivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras mil derrotas. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz á porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Hai unha peza dun poeta que celebramos as Letras Galegas non hai moito, que foi Xosé María Díaz Castro, un poeta medio descoñecido, un poeta como a copa dun pino, con pouca produción, pero un gran poeta. Ten un poemiña pequeniño que a min fíxome tilín, é musiqueiro, é un poemiña que ten unha frase preciosa. Alguén, un avó, regálalle, promételle ao neto unha gaita de Alcacén con 7 buracos, que era unha señora gaita. Non sei se vós sabedes que do Alcacén das Aveas facíanse unhas flautas con lengüetas que se lle facían buracos coa distancia máis ou menos de dedo e pico, non? E sonaban de maravilla.